Entre as moitas riquezas que ten Galicia e que deberíamos saber aproveitar está a riqueza forestal, están os bosques, están a riqueza toda da madeira. A cultura da madeira é unha cultura importante en Galicia e a economía da madeira é unha economía importante en Galicia. Temos que perder o complexo de que cada un ten o seu currunchiño, a súa leiriña, a súa toxeira, e concentrar esforzos, planificar pensando no futuro e pensando nos mercados internacionais, pensando tamén na competitividade deses mercados internacionais. Eu nunha ocasión falei desto, falei do xardín dos avós. Os avós cultivaban o monte e cultivaban o monte como un xardín e o tiñan limpo e ordenado. Bueno, os cambios históricos fixeron que moitas destas cousas se perderan e hai que volvelas a recuperar, pero como fan os finlandeses, como fan os noruegos, como fan os canadianos, eso é por onde temos que deprender para aproveitar unha riqueza que obxectivamente nos ven dada, que nos la deu a natureza e que nós temos que saber aproveitar. Un dos problemas que ten Galicia nestes momentos é o despoboamento das aldeas, a perda de poboación no rural e a perda de poboación ocupada e, sobre todo, a xente nova que non para no campo e que sae de aí. Darlle riqueza á produción tradicional, como pode ser o mundo da madeira e o mundo do bosque, é darlle unha oportunidade a esa xente. A min emocionoume moito ver como saían das facultades de Lugo, por exemplo, xente nova, rapazas estupendas con modernidade no corpo e nos ollos e que eran quen de ir ao cine, ir á discoteca, ir á biblioteca e ao mesmo tempo despois calzar as catiuscas ou calzar as botas, subir ao tractor e ver como poder ordenar a riqueza dos seus avós que herdaban en algúns momentos dos seus pais ou dos seus avós para poñela a producir. Esa é a Galicia moderna que queremos e se queremos recuperar en activo a poboación rural temos que darlle á poboación rural primeiro saídas económicas, horizonte económico e tamén uns espazos de lecer de vida que hoxe ademais as novas tecnoloxías e as comunicacións permiten para gratificar a existencia nese mundo. A xente unha vez que proba ese mundo quédase.